Fallaches, Meladislao. O polvo grande introducirase no mercado cun sistema de marketing axeitado, papá. Entre tanto... Deixate de lerias. Encontrarte só últimamente é bastante difícil. Temos que falar de temas profesionais. Nos xa marchamos. Ou a Cormella Festa da Sijala. Ese sí que saben de marketing. Festa da Sijala. A festa gastronómica. Aljasoar. Very good. Boas. Unha empresa de Xapón quere investir nesta vila. Non imos deixar que escaralles a festa que as túas organizacións. Para unha vez que tes unha idea... A ver, isto como promotor de idea que son tamén máis cualificado para desenvolvela, non? Poñedelle a Celia como con concurso de ideas. Quen anda aí? Ladróns! Ladróns! Hai que armar patrullas de vigilancia. Che, non, vai facer jaldas pola noite. Pero sei un rapaz. Desde que morreu miña nai e falta meu pai, ninguén se preocupara tanto por mí. A festa do polvo enlatado de Portosás. Vai levar isto. Algas. Claro, é verdade. Home triste. Pues nada de poñerse triste, ¿eh? Armeina. Desarmáchela máis ben. Co traballo que dá isto. Sí, aquí. Vai. Porque isto é bastante máis complicado que ordenar expedientes, eh? Xa, pero para facer estes traballos hai que concentrarse. A ver que tiñes por aí que me tiñes que ensinar. Ah. Isto. Que ten? É de Dani. Ai, de Dani. Veña, lé. Home, aquí pon que é para ti, eu non... A muller é para todos. Vamos, para todos os seus amigos. Ajá. E ten unha fonte dentro, mira. Que riquiño. Veña, lé a carta. Parece que está contento na casa da acollida. A que sí? Pois sí. Menos mal. É que como fun eu o que mandou para ali. Ah, pero mandáchelo a un bo sitio, non? Desde logo. Pero os adolescentes nunca se sabe. Ai, vasme contar a min. Pero bueno, ti non é seu pai. Xa fixeches todo o que tiñes que facer por ele, así que... Seguro? Home, Andrés, se todo o asunto que tratas o vas tomar tan a peito... Xa, pero que non é un asunto calquera. É unha persoa en unha idade moi difícil, entendes? Home, xa. Sobre todo nunha idade na que precisan dun pai. Ainda que sexa para pelexar con el. Home, pois o único que se me ocorre é... buscarlle unha familia ou... Unha familia? Sí, alguén da vila que o acolla temporalmente. Ou non se pode facer. Non, claro. Claro que se pode. E non é mala idea, eh? Ei, esas botellas que? Non, non, estas levas eu. Están a bo prezo, non? Home, están. Pero tanta auga para ti só, non sei eu. Nunca se sabe. Cando
favor, Gloria. Algacho, prova aí. Que? É ou non é o mellor percebal que probaches na tua vida? Digo-che unha cousa, O tempo que levo preparando este aguardente, ainda nunca lle collera tan ben o aquel como este ano. Eso que é da primeira destilación. Sempre ven un pouquinho máis bravo, non sabes? Desde logo. O veciño agraviado ten dereito a cortar as polas da árbore do outro veciño en tanto esas polas invaden a súa propiedade. Pero non pode entrar na leira allea para talar a árbore por moito que as polas pasen por riba dos seus lindes. De nada, home. Adeus. Con quen falabas, Pitusa? Se non é moito preguntar. Cun abogado amigo meu que ás veces me consulta con as cousas. Quería algo, Celia? Sí, asuntos do Consello. Dígame. Necesito que o xulgado me faga un listado de todos os asentamentos que hai no rexistro que leven Álvarez como primeira apelido. O seu xa está preparado. Hasta logo. Álvarez é un apelido moi común. Non vai ser doado. E pódese saber cal é o motivo para que o Consello necesite esa lista? Sí, hai que identificar o herdeiro dun tal Elixio Álvarez Mato que morriu na Argentina. E ese herdeiro vive aquí en Porto Sás. Eso é o que pon aí. É un requirimento judicial. O señor xuíz e máis eu poremos a traballar inmediatamente. Pido pola maior discreción do mundo, Pitusa. Por suposto, alcaldesa, máxima confidencialidade. Isto queda entre o xulgado e o Consello. É que se sabe por aí que un veciño da vila é o herdeiro dun emigrante, podes armar unha boa. Elixio Álvarez Mato. Segundo isto, o herdeiro é o seu fillo. Eso é. E quen de Porto Sás pode ser o fillo do tal Elixio Álvarez? Ese é o que temos que saber, Pitusa. Podería ser o herdeiro dunha verdadeira fortuna. Así que agora mesmo temos un millonario en Porto Sás. Eso é. Un millonario que aínda non sabe que o é. Acabarás, che. Que pasa? Cada un saja como quere. Como queres, sí, pero levas aí 3 días mareando a bola na defensa. Vos. Chan, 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 chan. Chegou o percebal. Le Beaujolais Nouveau est arrivé. Mira para ver que cosmopolita. Home, non. Cosmopolítico xa lle gustaría. Que ladravas, che papotén. Le Beaujolais Nouveau est arrivé. O viño novo chegou. É o que se di en París cando chega a primeira colleita, dona. Que viaxado. Le Beaujolais. É un clarete así de medio pelo, pero eles danlle o mérito de carallo, non sabes? Eso é que teñen os jabachos, que miran polo seu. Sí, señor. Non como a nós. Nós aquí temos bom material, sí ou non? Home. Que pasa que non nos damos a valer? Hai que saber promocionarse. Home, non há. Sí, con un pouco de promoción. O Perceval prívase medio mundo que che dixo eu. Dicía de ti, Evaristo, vendía ya patente directamente aos norteamericanos. A quen há? Os norteamericanos, que che... Os americanos non, os japoneses. Os americanos moito blibli, moito trono do deserto, pero na movida económica xa non raña nada. Agora que machacan, Evaristo. Son os japoneses. É o marcho que teño que marchar. Veña. Hola. Aburiño meu. Non vos matedes que é igual, non lle vou vender nin aos americanos nin aos xaponeses. A mí justo me facelo eu. Sin industria, nin marketing, nin ferrapos de gaita. A saber o que llevo tas tías el licor, currán. É que lle vou botar, Juapiña? Cousa natural. Está feito na casa, por eso arrasa. Ben se ve. Ben se bebe, saca os vasos aí. Veña. De estrea. Fuise mamán. Sí, ti manchamo Aí local. está. Como era? Como era que facíamos nós? Vai, Berta. Please, plus, por Porto Sás. Raca. Mira que ben no pasa. Está como nunca. Este ano ten buqué. Ten buqué? Que ten buqué. E ti que? Non, eu non bebo. Non estamos bebendo, estamos catando. Aí está. Porque está categoría, entendes? Bueno, se é por catar, catamos un pouco, pero só por probar, Que? Demasiado forte. Demasiado forte, se sei que é. Pero justo ou non? Cando se lle colle o gusto non está mal. Beber non beberá, pero catar cata que dá gloria. Veña outro pouquiño. Chega. Vamos. Ainda che vai dar positivo. Ainda lle dá. Creo que non é ningún destes. Temos que estar seguros, Pituse. Habendo unha herdanza polo medio non podemos meter a pata. Por suposto, temos que facer todas as comprobacións precisas seguindo o procedimento de identificación documental para casos de parentesco suposto.
Pitusa, estás segura de que existe un procedimento de identificación diso? Por suposto. Recórdame que faga unha copia, vale? Estes casos son delicados. Xa houve outros parecidos noutra vila. Casos de herdeiros descoñecidos. Houve moitos que marcharon para a América a facer fortuna e que deixaron familia aquí. Cando morren, todos os seus cartos volven ás súas vilas, aos sitios onde naceron. Entón, xa nada segue igual. Por qué? Cando alguén recibe unha fortuna sen esperala, os cartos cambian a vida. A ele e aos veciños. Moitos perden a cordura cando se ven millonarios. Que cheguen cartos sempre será boa para Portozás. Xa veremos. Estás segura que non é ningún destes, non? Segura. Para ser herdeiro de alguén antes ten que morrer ese alguén, e a todos estes, ou aínda lles vivo pai, ou que eu saiba non lles morreu na Argentina. Mire, ese pode ser un bo dato. Pois sí. Por aquí a xente non emigraba moito para a Argentina, tiraba máis ao norte, Cuba, México. Claro. Claro que. Non utilizo o apelido do pai, pero seré Álvarez. Quen? Creo que teño unha pista. É un marco e ti colocas. Vale, vale. Ai, tiñades que ver a Andrés o ilusionado que está coa carta que lle escribiu Dani. Non é para menos. Hoxe ninguén escribe co do teléfono. A mí non me chegan máis que cartas dos bancos. Ai, sabedes que mandou unha foto coa... Unha foto, deixa coa carta. Ai, que guapiño está aquí. Que o rapaz xa é guapo. Sí, ten boa planta. Vai ser un mozo guapo. Un pouco fraco, non? Non está? Sí. Celia, por favor, que vai estar Dos fraco. días que pasou fora do centro de acollida pasando fame, ben se ve. Xa terá tempo de se recuperar agora. É que conta na carta, nena. Pois nada, conta que está moi ben, pero que pronto nos vai vir facer unha visita, que se acorda moito de nós. Criaturiña. Que dixo Andrés? Andrés está encantado. Xa se puso a escribir en seguidiña. É que lle ten un cariño ao rapaz. É o rapaz e el ben se ve. É que Andrés daba un bo pai, un pai deses que se fan querer. É que ti como sabes? Ai, Celia, non é unha cousa que se saiba, é unha cousa que se ve, ou non? Unha cousa que ves ti. Claro. Tes confianza con él. Que queres dicir con eso, ti? Que se vos ve moi ben xuntos. Quero dicir que vos levades ben, vaya. Pois sí. Non é que nos levemos mal, ele é un bo inquilino. E eu intento ser unha boa caseira. Pois que sae que eu saiba unha boa caseira, coida non sei de que estea a calefacción ben, pero non a vexo eu preocupándose polas cartas que reciben os inquilinos. Eu simplemente intento ser agradable con ele e el comigo. Que ten de malo? Eu aí estou con Berta. Por moita amabilidade que teñan. Os inquilinos non van por aí ensinándolle cartas privadas ás súas caseiras. Home, claro. Desde logo como sodes, a carta era para todos, pero tiña que vir a nome de alguén, digo eu. E veu a nome de Andrés. É que non todos nos facemos querer como Andrés. Referíame a que ten boa man cos rapaces. Ese é certo. Non hai máis que ver o ben que se leva con Iria. E o ben que se leva Iria con el. Iria tenen un altar. E a ti tamén, non dixas que non... Celia, eu xa son un pouco grandiña para ter os homes nun altar. Pero Andrés é un caso especial. É agradable, simpático, guapo. Paréceche? Ai, non sei. Moe, moe. Como vai, Pitusa? Era boa esa pista que seguía para topar o herdeiro de Elixio Álvarez. Estou neso, pero non vai ser doado, non? Cando acabe con estes informes, botolle unha man, vale? Vaime facer falta. Vaya, que sorpresa. Hola, Iria. Ti non tiñas que estar na escola? Saímos ás 12:30. Como corre o tempo. Pasa. Se tes algo importante que facer, Pois claro que teño algo importante que facer. daquela... Atenderte a ti, por exemplo. Pasa. Que? Non virás denunciar a algunha amiga que che fixo trampas a goma? Veño falar contigo. A ver, contame. Sei que estás pensando dotar a Dani, Quen che dixo tal cousa? miña nai, e xa ia sendo hora de que te decidises. Home, pensei en buscarlle unha familia que o acolla temporalmente, pero aínda non decidín nada.
Pois non sei a que esperas. Se Dani necesita unha familia cantantes, mellor non. Sí, pero estas cousas requiren o seu tempo. Pravas todo require o seu tempo. E así xa entenderás. Si xa, cando sexa grande, sempre o fai. Canto tempo se require, por exemplo, para que digan que alguén que desapareciu xa non vai volver máis? Vaya pregunta. Estará escrito aí, non? Aí precisamente non. Pero Iria, teu pai ainda pode aparecer. Pois pensades que os nenos somos parvos. Eu quero yo moito ao meu pai. E sei que se non ven para estar con nós é porque non pode, porque xa non vai poder vir nunca, porque morriu. Iria, xa falaremos diso, vale? Non dixeches que viñas por outra cousa? Só che viña a dicir que és moi boa buscándolle unha familia, Dani. E canto antes, mellor. Hola. Sí, quería consultar para unha acollida familiar temporal. Sí, Andrés Domínguez. Na actualidade en Portozás. Petróleo. Mira, ven ver isto. É un dos cráteres da Lúa máis visibles que hai. Chámase Mar das Crises. Si, e ti era o mariñeiro que navegas esa semana, vas unha hora pejado chismes. A ver, coméntasme algo do de Dani ou que facemos aquí? Ti crees que eu podo ser un bo pai para Dani? Que non é que eu crea, que estou seguro, Andrés. Pero que é unha responsabilidade enorme, Porque non se trata de ser un bo pai, trátase de ser o mellor. O mellor pai non existe, Andrés. O mellor pai non existe, con tal de que esteas aí. Xa é máis do que ten Dani agora mesmo. Ás veces como estás xa é abondo. Xa, pero quero dicir que hai moitas familias que estarían dispostas a adoptar a Dani. E unha delas podría ser a perfecta para él. Por exemplo, ti? Todo que non sexa a mellor solución será un fracaso. O que non podría é vivir tranquilo pensando que Dani estaría mellor con outro pai. As cousas non che son así, Andrés. Dani necesita un pai, non o gañador dun concurso. Necesita un pai, un. Hai nos bons, hai nos malos, hai nos piores, e necesita un. Algúns non teñen nin eso. Xa, pero que clase de núcleo familiar son? Un home só non é unha familia. Mellor eso que nada, Sei no eu, ben. Eu marchei moi novo ao mar, eu teño unha morea de tempo sen familia, chega un momento que... Vaya, extrañas, eu que sei. Vivo só, nun piso alugado, nunha vila que cheguei hai meses. Se ni sequera eu estou adaptado a Portozás, como vou facer que Dani se adapte? Intenta. É que non o podo intentar, ou o fago ou non o fago, Petróleo. Bueno, pois daquela, penso e decide. Agora ben, eu penso que farías moi bo pai pro Dani, inda que só fora durante unha temporada. Gracias, Petróleo. Eu sei do que falo, Andrés, eu criei-me sen pai. Debe de ser María. Eu marcho. Xeto aí... María, que situación máis violenta. Hola, Pitusa. Hola, señor Suís. Sinto parecer así a estas horas. Non pasa nada, muller, entre. Non viría a súa casa se non fose algo moi urxente. Tranquila, que non pasa nada. Non quixera molestar. O que vai molestar? Entre. Hola, Petróleo. Hola, Pitusa, que? Horas extraordinarias, estás explotada completamente. Quere tomar algo? Un café, un té? Non, gracias. Non quero interromper, están vostedes reunidos. Pero que reunidos nin que nada, estábamos tomando algo. Mellor marcho. Se cadra non era tan urxente. Mañán falamos. Pero, Pitusa, xa que está vostede aquí, conteme iso que me ten que contar. Podemos falar un momentiño en privado? Oye, se queredes marcho, eu non teño... que vas marchar. Non será tan privado que non o pode oír Petróleo. Non é eso. O que pasa é que, para lle dicir a verdade, non é tan urxente como eu pensaba. Pitusa, deixe de poñerme nerviosa e contemos xa, Veña, sente aquí. Tranquila. E a ver, conte. Seguín a pista do apelido. E xa sei quen é o herdeiro. Que herdeiro, meu? Nada, que nos mandaron un requirimento para descubrir quen é o herdeiro legal dun emigrante que morreu na Argentina. Parece ser que o fillo é de aquí, de Portozás. Así que o mellor temos un millonario aquí en Portozás. E quen é o herdeiro, Pitusa?
Ti é o herdeiro, Petróleo. Como vos teño que dicir eu que non teño pai? Agora xa non, pero tiñalo. Nin agora nin nunca, Berta. Teu pai decidiu deixarche todo o que tiña. Eu non che digo que non sexa un pouco tarde, pero é unha maneira de pedir perdón. Mira, o caso é que tes unha herdanza e eu teño que garantir que chega ás túas mans. Mira, xuiz. Así sexan os títulos dunhas minas de ouro na Patagonia. Unha estancia na Pampa. Un bloque de apartamentos en Bariloche. Vindo dese fugado. Non quero saber máis nada. Oh, es que ese fugador era teu pai. Eso que dile agora. Despois de morte. Eu non estou tan de acordo. Petróleo, é a última vontade do teu pai. Non sei, estas cousas hai que respetalas. E respetou a miña vontade, O de miña nai. É que non vos dades conta. É que non quero saber máis nada dese fugado. Bos días. Bos días, Currás. Outra botella, pero... Que carallo pensas que isto? Evaristo, Chicago, anos 20. Teño dúas botellas, túas no almacén. Ainda. Petróleo, esta é especial, Esta está destilada pinja a pinja. Esencia de Perceval, mica gindiola. Non che quero, Evaristo. Hoxe Petróleo non quere nada de ninguén. Pois é unha pena que se desaproveite. Xa toparás alguén que che leve, ó. Igual o xuiz quer probar o meu Perceval, Non, gracias, Currás. Veña cá de balde. Non me quererás pedir algún favor? Por favor, Teño algunha conta pendente que a xustiza? Non. Pois tome. Non, de veras, Currás, non. Xuiz. A túa saúde, logo. Marcho, teño moito que facer no xulgado. Hasta logo. Petróleo, xa falaremos, vale? Vémonos ben. Ei, que che deu? Nada, home. Total, vou ser un ricordeiro, non? Hasta logo. A min dixérome que a herdanza de Petróleo eran unhas minas de ouro. Minas de ouro? Sí? E como non me dixo nada? Xa serán de prata. Na Argentina o que máis hai é prata, O caso é que da noite para mañá é millonario. No, dijo, cantos millóns son? Vai ti saber. Eu oí falar dunhas terras por Gando. Terras como sen veces Portosás. Así é América. Como moitas veces Portosás, todo é grande, as casas, os coches, os preitos. Falan de miles de cabezas de Gando. Unha inmensa fortuna. E saberedes vos. O que non sei eu é que vai facer Petróleo agora. O que tens de facer é falar comigo. Eu podolle xestionar os cartos. O diñeiro chamo diñeiro, Hasta logo. Mais seguro é que agora... Ata logo. Mais seguro é que agora vai para a Argentina a atender os negocios do pai, non? Pero como que vai marchar, mariquiña? Pode que os venda. Aí está. É o máis lóxico. A él non se lle perde nada na Argentina. Pois claro que non. Queira Deus que non perda a cabeza, que os cartos... Va, María, apúntame isto no ojo. Si, non queres bolsa? No, que marcho. Hasta logo. Hasta logo. Non entendo por que Petróleo non quere aceptar a herdanza. Non pode odiar tanto o seu pai. O pai de Petróleo emigrou cando ele ainda era un neno. Prometiu que despois levaría a familia para aló, para a Argentina, pero nunca máis souberon dele. E non intentaron buscalo. Non tiñan nin sequera un enderezo por onde empezar. Petróleo quedou coa nai, pero por pouco tempo. Embarcou sendo moi novo. O pobre Petróleo. E isto? Unha botella de Perceval. Xa. E que pensa facer con ela? Bebela, que remedio. Aos pouquiños, claro. Regaloume a Currás, material de primeira. Material ilícito. Non sabe que está prohibida a destilación doméstica de licores. Xa, muller, pero isto é unha cousa de pouca monta. É para consumo privado, vamos. Privado? Onde lle regalaron? No bar de Petróleo. Ante unha dúcia de testemunhas, supoño. Pois había bastante xente, sí. Moi bonito. O xuiz recibindo en público o fruito dunha actividade delictiva. Muller, tampouco é para tanto. Saber sabe a rayos, pero é inofensivo. Quere que lle diga cantas normas está violando? Locais, autonómicas, estatais,
comunitarias. A mesma ONU podería intervir. Pitusa, só é unha botella de licor. Destilada de xeito ilegal. Ten que facer algo ao respecto. Vale. Tirarei o licor polo desaugadoiro. Algo máis. Direi a Currás que ande con cuidado, que sexa máis discreto, vale? Un xuiz non pide discreción a un delincuente. Un xuiz atalla o delito. A lei fala claro. Pitusa, debería vostede deixar de falar tanto coa lei, e probar a falar máis coas persoas, non lle parece? Ten vostede que registrar e confiscar o alambique de Currás. Pitusa, non exageremos as cousas, Se non o fai vostede, fareino eu. Chamarei a Garda Civil. Pitusa, por favor. É vostede o xuiz ou non? Vale. Fareino. O qué? Precintarei o alambique de Currás. Ahora deja estar. O qué? A barra, levas todo o día aí no mesmo sitio. Non me rompa a cabeza, Manjo, e non me rompa a cabeza hoxe, Don Celso Álvarez Puja. É por mí. Temos que falar. Temos que falar de que, tía máis eu, de fútbol? Xa me gustaría, pero non. Anda, ponme un cafeiño, nejo. Quen cho ia dicir, O qué? Teu pai rico e ti de taberneiro. A taberna sempre dá, Ramón. A taberna sempre dá. O que ten cartos e máis traballo, bebe para celebralo. E o que non ten nada, bebe para esquecelo. E un sempre sae gañando. Sabes como che digo? Pero supoño que ti agora aspirarás a algo Eu non máis. aspiro a nada, Ramón. Co que teño ben me chega. Bótame unhas pingiñas. Che, non estará por aí o Currás, non? Non está, non. Entón non me estraje no café. Diñeiro chama diñeiro, petróleo, pero hai que saber mover. Non sei de que me fala, Ramón. Mira, de que tes que facer algún investimento. Precisamente teño entre mans un negocio inmobiliario e non me viña mal un socio. E os cartos quero para gastalos, xa sabes. Eso está ben. Aí entro eu. Quita os cartos e eu sei como gastalos. Sí, non? Hai que investir pensando nos beneficios. Nada de accións, nin de ouro, nin farrapos de jaita. Nada. Ladrillos. Ese é o negocio hoxe en día. A construción. É moi claro, tes ti, Clarísimo. Diñeiro parado, diñeiro tirado. Eu non sei, agradezoche o teu interese, pero eu non estou interesado, non sei, non... Desde logo, Deus dalle pan a quen non ten dentes. A min ninguén nunca me regalou nada. Tiven que gañalo a pulso. E ti herdas unha fortuna de Eu teu non pai. quero a súa fortuna, non quero a súa fortuna, non quero favores dun morto que non coñezo. Se me quería facer favores, tempo tivo, mentres viviu. Acabou sexto, morra conto. Bah, non hai con can Non contar. hai, non hai, Ramón, non hai. De momento, eso é todo. Ata logo. Chega tarde esa visita que espera. Sí, un pouco. De verdade segue empeñada en intervir o alambique de Currás. Son só unhas botellas de licor. Se non o fai vostede, fareino eu. Andrés Domínguez Quinteiro. Sí, son eu. Elvira Penedo. Encantado. Pasa. Quere que lle mande pedir algo? Non, gracias. Aquí ten o formulario para a petición de acollida temporal de Daniela. Se ten algunha dúbida... Sí. Antes gustaríame informarme sobre os trámites e as condicións e todo Está iso. todo aí no formulario. E vostede é... Xuiz, sí. Ah, xuiz. Non me dixo nada por teléfono. Pensei que sería un oficial do xulgado. É que non pensei que tivese importancia, por iso non lle dixo. Non, non é que teña demasiada importancia, pero a profesión de xuiz sempre dá unha certa confianza. Por que quere acoller a ese rapaz? Pois non sei. Ou sexa, quero acoller, pero antes gustaríame informarme, claro. Se se quere informar será porque quere acollelo, non? Sí, claro. E por que o quere acoller? Que non sei. Entendémonos ben desde o principio. Ata me escribiu desde a casa de acollida. E eu podería ter un fillo dos seus anos. Gustaríalle telo? Sí. E por que non o tivo? Pois se cadra porque non encontrei a muller axitada. E agora mesmo estou só.
Así que estás só. Sí, diso precisamente quería preguntarlle se o meu perfil corresponde co perfil dunha familia adoptiva. Para unha adopción definitiva sería unha dificultade que non estea casado, pero no caso dunha acollida temporal é diferente. Buscamos un fogar sereno, organizado e integrador. Pois iso sí que o cumpro. Ten relacións con algunha muller? Sí. Ou seja, non teño ninguna relación formal. Vamos, ninguna muller en especial. Tería que ver o sitio onde vive vostede. A miña casa? Sí. Eu necesito ver a casa onde vai vivir o acollido. Xa, pero antes quería meditalo un pouco. Vémonos mañá ás 11 da mañá. Mañá? Sí, mañá ás 11 está ben, sí. Pois ata mañá logo. Ata mañá. Que pasa, Pitusa? Se me permite, pensa que está facendo ben. Vostede que pensa? Cun home só, sen mulleres sen fillos, se cadra non o van considerar un ambiente bo para un rapaz como a Dani. Pode que teña razón. O que non quere dicir que eu penso mesmo. Creo que sería vostede un pai excelente para Dani. Gracias, Pitusa. Ben, vémonos esta tarde. Vale. Esta tarde? Temos que confiscar a destilería de Currás. Non adianto, nai, non é, Merjacho? Se o peixe está de entrar, calquera aparello vale. Unha maravilla, nai. Acordas antes? 20, 30 mulleres a coser nas redes. Agora media dúcia e grasas. Moito ten cosido, miña nai. Andabanlle as mans que parecía que varillaba. E de coser, asistir na docura. Non tiña parada. Non tiña parada que non mullar. E todo para que non nos faltase unha codi de pan para mollar no caldo. Que agora unha muller só ben se vale, pero daquela... Mi madriña, daquela non ó. É todo por culpa dese... Ando máis revolto hoxe. E que nin pai pode chamarlle ese, nin pai nin nada pode chamarlle. Non ó. O caso é que... Mentres estivo con nós... o tipo non se portaba mal, non ó. Acórdome eu, pequeno como a un rato, sentadiño aí nun bocoi da taberna do Vilas cunha presa de manises na man, mirando como xogaba o chinchimón cos amigos ali a gritos, todos tomando a chiquita. Aquelo era moito. Levábame a todo canto sitio había no mundo, meu pai. A cabalo dele. Sí, señor. E un día marchou e... non quixo saber máis nada de nós. O tempo é o que ten. Muda nun triso. María, decididme. A que? Adoptar a Dani. Ou seja, non é exactamente unha adopción, é unha acollida temporal. Xa supuña que o farías. Non xa, polo que me dixo iría teñalo moi claro, bastante máis que a min. É que se che vía na cara. E que che parece? A túa cara. No, o da collera, Dani. Ti pensáchelo ben? Sabes no que te metes? Sei, creo. Non é creer, é estar seguro. Home, Dani non é un neno pequeno que haxa que estar pendente del todo o día, pero en algunhas cousas ainda require máis atención. Non, xa, muller, xa o sei. Espero facelo ben. Coa túa axuda. Vamos, coa de todos, quero dicir. Coa miña axuda xa sabes que podes contar, pero habrá cousas que só poderás facer ti. Pero tranquilo, se vas ser un bo pai. Bueno, un pai non... Un pai suplente. Sí, é unha maneira de dicilo. Sí, agora só falta que a asistenta social dé o seu consentimento. Pero non era definitiva a cousa. Non de todo. Mañá vai vir a casa para ter un último encontro comigo e decidir. Pero iso nada, iso será un trámite de rutina, non? Vai ti saber. Que buscas? Ambientadores. Ambientadores? Para?
É que a casa non está moi presentable, que se diga estes días. De mañá ás 11 chega a asistenta social, polo menos que recenda ben. Pero tan mala tes. Mira, se a asistenta social entra hoxe naquela tobeira, foxes pavorida. Cal se gusta máis, flores silvestres ou magnolias de Tailandia? Magnolias de Tailandia. Hola. Boas tardes, Xuís. Hola, Currás. Que tal, Pitusa? Todo ben? Si, nós estamos moi ben. O que ten problemas é ti. E logo, que pasa comigo? Mira, Baristo, temos que che facer algunhas preguntas. Preguntas? A que fai aquí a Garda Civil? É sobre ese licor teu, o Perceval. Que pasa? Non baixa ben? É ilegal. Ilegal tamén é cruzar un semáforo en Ambra. Pero estamos falando dunhas botelliñas para os amigos. Non ve? Son só para os amigos, veña. O ilegal é ilegal. E ademais vai contra a lei. Pouco importa se as botellas son para os amigos ou para os inimigos. Tú se leva unha morea de anos facendo Perceval. Pior aínda. Reincidencia no delito. Pero que delito, Pitusiña? Facer un pouco de aguardente da casa non é delito. Xa, Currás, pero... Mira unha cousa, ti tes licencia para destilar o licor? Nunca me pediu ningún xuiz. Por deixamento das súas funcións. Sí, pero o deixamento ben que lle gustaba. E ben que lle prestaba. Por certo, xuiz, que tal a botelliña que lle dei onte? Ben. Destilar licor en instalacións ilegais. Embotellar sen licencia, nin inspección de sanidade. Pero que inspección en que carallo? Pitusa, me caje na Mariluz, eh? Tranquilo, Currás, eh? O mellor é que falemos isto con calma, eh? Tranquilidade, non pasa Entre nada. aí, rexistre todo para elaborar un informe e recolla mostras do produto. Pitusa, eu son o xuiz, eh? Así que deixeme a min que para iso estou aquí. Pois non vexo que faga vostede nada. Entre aí, rexistro todo para elaborar un informe e recolla mostras do produto. Imosche presentar o local, Currás. Que local? Esta destilería ilegal quedará confiscada. Tranquila, Pitusa. Como, que me queredes presentar ao pendello? Non, Currás, non pasa nada. E vas ter que pagar unha multa. Xuiz, isto é xustiza. Non pasa nada, pero temos que mirar. Todo o mundo chupando Perceval dende fai anos. E agora eu ainda vou ter que pagar unha multa. Me caje na! O delito págase. Fixo o rexistro? Non hai nada, señor xuiz. Como que non hai nada? Un rastro do licor. Onde van as botellas, Currás? Bebidas por todo Portosás, como ten que ser. Logo non che queda ninguna? Vai quedar, xuiz, se me quitan das mans. Pois en corpo do delito non hai delito, Pitusa. Non podemos confiscar o pendello. Pero ten que haber algunha proba. Aí dentro non hai nada. Pois nada, marchamos. Sinto moito, Currás. Veña. Isto non vai quedar así, Currás. Se te collerei na próxima. Xa vexo que ganas non che faltan. Igual tampouco che viña mal a ti unha botelliña. Sin ser de gaseosa, Pitusa? Vale. Estásme deixando sen corpus delicti. Non era mal nome, non? Corpus delicti. O corpo do delito. Soa bastante mellor que Perceval. Ten máis gancho. E por que lle chamou Perceval o licor? Pareceme raro que Currás saiba algo dos cabaleiros da Táboa Redonda. Non vende cabaleiro ningún. Perceval vende percebe. Currás. Néctar divino. Magua que non se poida facer máis. Non te poñas así que non é culpa túa. Non pensaba niso. En que pensabas logo? Vou ser pai. Sí, vou adoptar un neno. O rapaz aquel que aparecera pola vila, Dani, que o pai o abandonara. E van a adoptar? Non, é unha acollida temporal. Ai, daquela decidicheste? Sí. Pois mira ben que o rapaz tiña pai durante moito tempo, eh? Estás cos trámites xa? Sí, mañá ven a asistenta social. Que tarde. Marcho para casa, a poñer todo en orde. Sí, haberá que marchar. Xa non son horas.
Eu aprendi as horas nun reloxo daqueles que había de peto. Ensinoume o meu pai aos 4 anos. Tiña unha cadea de prata preciosa, aquel reloxo. Sempre me dicía que había de ser para mí. En que clase de empeño acabaría? Veña, petróleo. Por que carallo marchou aquel home? Tiña moito mundo dentro, seguro, e non lle cabía. Nin sus saíches a él. O que pasa é que ti fuches máis listo. Ou máis cobarde. Ti non quiseches casar para non ires deixando nada atrás. Eu non casei porque non encontrei nada xeito. Ou porque encontrei demais. Ou porque nunca quixeches perder a oportunidade de atopar algo ainda mellor. Eu non tiña parada, Bertiña, non tiña parada. Eu chegaba a un sitio novo e cando empezaba a facerme, cando xa notaba a rutiña, había sinal de alarma, maleta e outro sitio. Canto máis lonxe, mellor. Teu pai igual, seguro. Pero eu volvín. E máis ninguén me esperaba. Teu pai tamén volveu. A súa maneira, pero volveu. E todo o que tiña deixoucho a ti. Aí tes unha prova de que nunca te esqueceu. O que nunca o esqueciu fun eu, sempre esperando a ver se escribía, a ver se chamaba. Mira, deixa de lamentarte polo que fixo mal, e firma os papéis da herdanza para ver o que fixo ben, vale? Eu marcho. Que mañá teño esa cita coa asistente social e hai que dormir. Xa verás como todo che sae ben. Seguro que che conceden a acollida do rapaz. Iso depende do que pase mañá. Abur. Hasta logo. E ti que... Deixa de darlle voltas, que levas todo o día cismando. É a cabeciña que non ten parado, Berta. Pois deixa que pare. Faina parar e descansa. Mañá imos xuntos ao despacho de Celia e firman os papéis da herdanza, de acordo? Sí. É o que che queda de teu pai. De acordo. Así me gusta. Mañá vai ser un día importante. Non será para tanto. Andrés vai ser pai e ti vas ser un herdeiro millonario. Ai, A ver, firma aí e xa está. Pitusa non terá por aí outra aspirina. Hai media hora que tomou unha. Esa dolor de cabeza non será das que se curan dormindo? Sí. Sí, creo que teño algo de sono. Así que pasou mal a noite. Toda a noite dando voltas na cama, pensando na miña cita de hoxe coa asistenta social. O que lle terei que dicir, o que non lle terei que dicir, o que me preguntará, o que lle terei que responder. Claro. E de tanto imaginar non dormiu. Pois a min pareceme que era mellor que dormira ben para ter hoxe a cabeza no seu sitio para recibir a asistenta social na súa casa. Non lle parece? Na miña casa. Ai, está toda desfeita. Que outra noite non tiña forzas nin para pechar un caixón. E que pensa facer? A ver, a asistenta chega hoxe ás 11. Ás 10 marcho para casa. Malo será que nunha horiña non me dea tempo a poñer cada cousa no seu sitio, limpar un pouquiño. Desde logo, se eu fose asistenta social e tivese que ver se nunha casa poden acoller un rapaz, non aparecía a hora acordada. Como que non aparecía a hora acordada? Aparecería por sorpresa. Por sorpresa? Claro. Eu quedaba unha hora e aparecía a outra, para evitar que o solicitante preparase a casa como se fose o decorado dunha película. Vostede pensa que esa Elvira pode aparecer dun momento para outro, non? O que eu pense... Teño que marchar para casa agora mesmo. Seguro che que este caso nos vai, xa verás. Ti non aqueles moito, Non vayas montar unha guerra onde non hai. Bos días. Bos días. Viñamos presentar unha denuncia por invasión de domicilio.
Da tarde a Garda Civil registrou o pendello do señor Evaristo Currás en orde judicial. O señor xuiz estaba con nós. Cal é o problema? O problema é, con todos os respetos, que vostede non puido emitir unha orde para registrar o pendello do señor Evaristo Currás. E por que non? Home, porque vostede, de certo modo, ben sendo xuiz é parte, non? Dado que todo o mundo sabe que vostede tamén... Que maneira é esa de dirixirse a un xuiz? Perdón, pero asumindo a defensa do meu cliente... Esquieto aí, que logo metes ti o peixe a bordo. Que cliente nin que carallo. A ver isto... Perdón, A culpa xa miña facerche caso. Mira que pinta trae. Ves como tes que vir un xulgado, cala. E falaste todo, non? Home, claro. Tranquilos. Tranquilo, Currás, que tampouco vas ir preso. Ai, me caje, non? Foi como preso, algo me faltaba. Primeiramente, señor xuiz, estamos a falar dunha actividade privada, Este home nunca obrigou a ninguén a beber, conste. Ti sabes de sobra, ou deberías saber, que as normas comunitarias son moi estritas no tocante á fabricación doméstica de licores. No tocante aos licores destinados ao consumo privado, público, perdón. Pero neste caso, no tocantes a isto, non hai legislación comunitaria. Neste caso, esa beberaxe circulaba por toda a vila máis que moitos licores de marca registrada. Currás. Que? Se queres fabricar Perceval, paténtao, saca os correspondentes permisos. E de non ser así, vai buscando outro entretemento. Tá. E xa podes marchar se queres. Un momento. Está o da sanción. Sanción? Que sanción? Xuiz, quedamos en que non había sanción, Certo. Pitusa, onte fomos ao pendello e non había botellas. Non hai corpo do delito e, polo tanto, non hai caso. Pero quedou unha botella. Sí? Onde? No seu propio despacho. A botella que Currás lle regalou a vostede. Esa. Ben, pois xa pode esquecer. Porque onte levei ao bar de petróleo estivo. E que? Tirei na polo desaugadoiro. Levou ao bar para tirala polo desaugadoiro. Sí, xa ve. Vostede mesma dixo que era o froito dunha actividade delictiva e que me tiña que desfacer dela. Xa imagino eu por que desaugadoiro foi esa botella. Que maneira é esa de se dirixir a un xuiz? En fin, no delito xa leva a penitencia. Pago multa ou non pago multa? Va a haber multa, home. Se probas non é sanción, non? Certo, pero Currás, tesme que prometer que vas deixar de fabricar o licor. Prometido que Pregúntame a min. Xa, pero sou todo representante, Evaristo, non? Non que é representante nin que jaitas ladillao. Xuiz, xuro por diante de cariño de Deus que non volvo máis facer Perceval. Eso aínda hai que velo. Vamos. Para cuidarse, xuiz. Claro. Moito papeleo dan as herdanzas, Porque veu por balixa diplomática. Xa sabes que esas cousas levan moita burocracia. Pois mellor marcho e mañán acabamos de amañalo todo e... Non, diso nada. Veña. Canto antes Toma. terminas mellor. Firma aí. Veña. Aquí abaixo. Sí, aí. Xa está. Era o último impreso que tiñas que firmar. Seguro? Seguro. Agora só me queda entregarche o contido da balixa diplomática. Mira. Este é o que teu pai deixou para ti. Que? Abre a ver que é, non? Digo eu, non? Xa abrirei que... Non tes curiosidade por saber o que é? Teño que abrir agora mesmo? Home, non, pero... Cando queiras. Pois eso, xa abrirei cando a mí me parece que teña que abrir. Adeus, petróleo. Hasta logo, Celia. Hasta logo. Espera, Celso. Nada máis practicar o rexistro dunha destilería ilegal. Cando sabía que a súa botella era a única proba que podíamos empregar, vai vostede... Tusa, por favor. Xa chegou por hoxe. Currás non volverá a fabricar o licor. Vostede gañou. Non estou eu tan segura. Ben, pois eu teño que marchar para casa a poñer orde. Se a asistenta chega e ve como está, parece un cortello. Se só o parecese. Bos días. Bos días.
É vostede? Sí, son eu. Non é que non a esperaba. Quedaramos para hoxe, non si? Sí, claro. Non creo que se acorde de moito do que pasou onte. Xa sei que cheguei un pouco antes das 11, pero pensei que se cadra me podería recibir agora. Se cadra. Sí, paso o meu despacho, por favor. Gracias, pero quedaramos en ir á súa casa. A miña casa, claro. Pero creo que non vai poder ser. Porque... as chaves. Que pasa coas chaves? Que me quedaron dentro. Entón, pois nada, pois... É que pechei por fora, claro. Estaba eu fora, entón... Se pechase por dentro, pois xa estaba eu dentro, non pasaba nada, pero pechei por fora, claro, ata que veña un cerralleiro, pois nada. Non vive vostede nun piso alugado? Sí. E a súa caseira, a señora María Ares, vive un piso debaixo de vostede, non si? Sí, María Ares. Pois, problema solucionado. Ela ten que ter unha copia das chaves. Sí, claro. Imos, entón? Sí, vamos. Esta é a proba definitiva, señor Domínguez. Vela a súa casa e vela o sitio onde vai vivir o acollido. Preparado para o exame final? Gracias por subir a abrirnos, señor Ares. Sí, moitísimas gracias, María, por axudarme tanto. De nada. Vexo que é vostede moi ordenado. Iso está ben. Sí, é que son un maniático da limpeza e da orde. Sí, nunca estou conforme. De formación profesional, supoño. Sí, un verdadeiro maniático. Ás veces hai que o parar para que non siga limpando. Comprendo. A min pasa o mesmo. Sempre está así. Dá justo vela. Parece acolledora. Sí, pois todo obra de Andrés. Decorona toda con tan bo justo. Sí, é que realmente o meu é a decoración de interiores. Se non fose xuiz, sería decorador, seguramente. E cal sería o cuarto do rapaz? O que el queira. Quero dicir o que acordemos entre os dous. Aí ao lado hai un moi amplo, moi soleado. Está moi ben. Quere tomar algo? Un café, un té? Non sei que me dá, vese todo tan postiño. Non. Sempre está así. Sí, está para usar, tampouco. Eu deixo-os falando das súas cousas e prepárollo eu, se acaso. Un té, se tan amable. Un té, logo. Iria, axúdasme. Vou. Sentamos? Sí, claro. Teño que comentarlle algunhas cuestións sobre a acollida. Vostede dirá. Verá, non quero enganar. Segundo as novas que teño, vai ser moi difícil que lle concedan a acollida temporal de Daniel. Xa o supoñía. Eu fixen todo o posible por poñer a comisión ao seu favor, pero vostede é un home que vive só, os nenos necesitan un núcleo familiar estable, un pai, unha nai, os irmáns. Xa, pero eu pensei que neste caso, tratándose só dunha acollida temporal, que podría... Poderíamos empezar por concederlle a acollida de Daniel ás fins de semana, e logo... Xa, comprendo. Se quere que lle diga a verdade, vai ser moi difícil que lle concedan a acollida temporal completa de Daniel. Aquí ten o té. Ai, gracias. Que pasa? Non me van conceder a acollida de Dani. Pode que as fins de semana, nada máis. Por qué? A xente que decide estas cousas quere que os rapaces vivan cunha familia. Un pai, unha nai... Pois van cometer un erro, porque Andrés sería o pai perfecto para Dani. En ningún estaría tan ben como aquí. Eu estou de acordo, pero a comisión non. Ademais, iría máis eu, axudaríamos en todo. Porque nós vivimos aquí, no piso de abaixo. Andrés e máis eu somos... Vamos, somos moi bons amigos. E eu teño unha experiencia cos nenos. Eu podo ser unha boa irmán pequena. Claro que non teño experiencia con irmáns, pero non será moi difícil. Estaría disposta vostede a compartir a responsabilidade de Daniel co señor Domínguez? Estaría encantada. Que diría a comisión? Desde logo xogaría moi ao seu favor que a señora Ares e a súa filla estivesen dispostos a colaborar con vostede. Pero entón hai posibilidades. Non nos precipitemos. É unha posibilidade. A que decide a comisión, non eu. Pero isto pode xogar ao seu favor. Eu vou apoialo.
que esperas? Agora xa pechache o bar, estás entre amigos. Viña. Patrón, se cando tiñas que tomar alguna precaución, cos paquetes nunca se sabe. Pero que dis, amiño, por favor. Non é que isto venda moi vida diplomática. Precisamente máis ao meu favor. Fíate ti. Veña, Petróleo, abre dunha vez. Veña, vai. Quieto para daí. E a ti que che deu agora? Cala, Pauliña. Agora, abre. Así non acabamos hoxe, home. Toma. Ou rompe ou racha. Dalle aí. Aí está. Rompe. Aí está. Mi cajiná. Petróleo. Con pisiglas e todo, Eso debe ser polo do avión. Pero que avión, non? Sí, señor, para protexer as cousas, que nos aeroportos tiran as cousas de calquera xeito e rompe con todo. Sí, é que cantos aeroportos estive aquí. Queredes calar dunha vez? Bah, isto non acaba nunca, a ver. A ver, a medalla. Mi madriña. Eso? Un peluco. Peluco é o barco de Terasido. Que? Non hai nada máis, logo. Pode ser unha escritura de propiedade. Aí é onde ven o das minas, seguro, xa veredes. As minas do que? Do Rei Salmón? Que é petróleo? É unha carta do meu pai. Logo desto, nada de nada. Non hai fortuna. Ala vai todo canto María Fioba. Oi, un viño, Petróleo. Tema outra vez. Outra vez? E non estarás aburrido, descuidado. Non. Mira ti, despois de tantos anos. Nunca te esquecera. El Jacho, que? Andas ás caixas? Xa recibín a herdanza de meu pai. Outra marea que volve. Deixoume unha carta. Queres que chale? Hoxe o vento fala pouco. Está calado. Meu fillo, sei que estarás esperando unha explicación, pero xa é demasiado tarde e tampouco serviría de nada. Con todo, quero que saibas que todos os días da miña vida, sen faltar un, dediquei un momento a pensar onde estarías. Que estarías facendo, que pensarías de min. Mira que gran do mar, Acordaste de cando íamos aos partidos de fútbol que xogaba Ramón Couto? E ti lle berrabas desde a grada para que te mirase. Ou cando fuches pescar por primeira vez e te botaches ao mar porque querías coller os xorelos ca man. As redes son como más, pero máis grandes. Non fajas nunca o que eu che fixe. Eu tiña as miñas razóns, pero agora xa non é momento de contalas. Tampouco entenderías, como non entendo eu, despois de tanto tempo. E o mar sempre está aí. Onde vai, onde ven. Aí che mando o reloxo que fui de teu avó, e que agora é teu, como che prometí. Perdoa por todo, fillo. Estás perdoado, fillo. Por que non chamou Andrés? Se cadra porque non sabe nada. Aquí na cidade daño lata de voltas a todo, Pode que non lle concedan a acollida temporal de Dania, por iso non quero chamar. A asistenta social xa dixo que era difícil. Esa xa está negativa, María. Andrés é o xuiz. Seguro que pode convencer a esa convención. Non, Iria, comisión. Comisión. Coa ilusión que ten Andrés, eu espero que non lle poñan problemas, Eu tamén teño ilusión. Un veciño novo en Porto Sás. Está ben, espero que saiba xogar ao futbolín. Sabedes que en internet hai unha páxina web sobre persoas adoptadas? Son xente que quedou sen familia, que foron acollidas por outros pais. Conta como se senten, que tal están, como foi a súa vida. E logo non terá nada mellor que seguir tranjallada nun ordenador lá. Sí. Seguro que ti sí que tes cousas moito mellores que facer. Mira, pois sí. Tardan moito, non? Pode que estea chamando a casa que non lle colla a ninguén.
É verdade, deberíamos esperar na casa. Ou mellor, unha queda aquí e outra espera na casa por se aparece. Queres que che vai levar por unha tila? Aí ven un taxi. Que pasou? Que se dixeron? Hola a todos. Que se dixeron? 3 horas de entrevista. 6 persoas a un extremo da mesa e eu no outro extremo. Preguntaronme de todo. Desde que tal me levo cos meus pais, ata que tomo para almorzar. Pero que che dixeron? Hola! Ei! Dixeronme que sí. Ai, xa sabía eu, Dani. Que tal? Un bico, corazón. Esto tricate por futbolín, Sí. Hola. Xa sabeu, Dani, que... Sabes xogar ao futbolín, non? Sí. Veña, vamos a meter unha paliza a Petróleo e vai a ensinar. E chegamos miña nai e máis eu, a casa estaba que daba noso. E xa vale, non? As paredes estaban aquí de milagro. Eso sí, todo resendía magnolias de Tailandia. E limpástelo todo vos? Barrer, fregar, deu-nos un traballo. É que un vais abandonando despois. Sí, eso se sabe, non se dá atopado. A ver, cantas veces queredes que vos dé as gracias? Moitas, merecémolo. Gracias outra vez. Bueno. E tedes que esquecervos de que eu vos lo faga todo. Tedes que aprender a limpar. A partir de agora só non nos teredes que axudar. Eu fregándose un fenómeno, sobre todo os cristais. Gústame o ruidiño ese que fai o papel. A min tamén me gusta. Xa pensaste o que vas facer para mandar a Dani á escola? Habrá que falar con don Florencio, non? Ai non, nada de escola, que acabo de chegar. Xa pensaremos mañá, verdade? O primeiro que tens que facer é coñecer a Fito. Quen é Fito? Un amigo meu. O teu mozo? Bo, xa lle gustaría. Amigos nada máis. Ui. Ai, Andrés, está boísimo. Coseñáchelo ti? Sí, o guiso de carne é unha das miñas especialidades. Dani Caladiño, Que pasa? Que non o cociñou el, recolliuno no bar. Bueno, así que este é o guiso de petróleo. Sí, iso, o guiso de petróleo é unha das miñas especialidades. Non xa? Por que lle chaman petróleo? Porque de novo traballou sacando petróleo. Sí? Hola, Menéndez. Non, home, agora non. Por que non ves mañá? Tan grave? Ajá. Vale. Ata mañá. Malas noticias. Non sei. Era Menéndez, o abogado que defende os traballadores dunha empresa que asesorei. E que quería? Pois parece que quere denunciar o meu despacho. O despacho de abogados no que traballaba. Porque participamos na venda dunha fábrica, houve moitos traballadores despedidos. E agora quere leválo o caso aos tribunais. E como te chama a ti? Se ti xa non traballas ali? Quéreme pedir axuda. O asunto é grave. Terei que falar coa xente do meu despacho. Logo virá Mónica por aí. É igual. Se falaré mañá con Menéndez e a ver que pasa. Que? Que tal o meu guiso de petróleo? Estupendo, non? Ti sabes cociñar? Non. Pois eu si, se queres podo te ensinar. Quen pode ser? Está xa? Quen era? Era unha botella de Perceval. E que era Cruz? Pero lle dixeras a Currás que non seguira facendo ese licor? Non preguntes.